Tamén se busca crear conciencia sobre a diabetes entre os máis pequenos. A Nedia dou a Biblioteca de Ribeira unha adición de libros dos bolechas onde aparece esta enfermidade para que os nenos a coñezan. Ademais de darlle visibilidade a diabetes en conxunto co Concello de Ribeira, a Asociación Anedia dou unha serie de libros educativos á Biblioteca Municipal Ribeirense. Son exemplares dunha adición dos bolechas nas que se afondan nesta enfermidade para que os máis pequenos a coñezan. E levamos traballando dez anos, a Nedial de ten dez anos ahora, e levamos catro anos traballando co, cun proxecto dos bolechas, porque queríamos chegar a aos colexios, queríamos chegar ás familias, aos hospitais, aos concellos, e nos parecía que tiñamos que buscar unha vía para chegar a todos eles. E que mellor cos bolechas, que xa están implantados, os conocen todos os coles, os concellos, o sea, era unha vía de, de entrada estupenda. Levamos eh, catro volumes, este é o cuarto volumen, e neste caso se trata de falar de tecnoloxía e de que poden facer os rapaces. No? Xa que neste libro se conta unha historia na que a diabetes está presente de diferentes formas. A historia nun campamento, que os rapaces participan nun campamento e aí se mostra o que é un sensor de insulina, o que é unha bomba, como funcionan, basicamente, non cousiñas Entonces esto se utiliza por nos hospitais para enseñarlle, se utiliza nos centros de saúde, se utiliza nos coles para facer contacontos e charlas, porque a veces ni siquiera solo son os nenos, tamén hai moito profesorado con diabetes, que leva unha bomba e iso que levas porque pita, sabes? E tamén nas familias, porque se si tes un amigo, tes un primo, tes un irmán que ten diabetes, pois pues te explicas que é o que ten ese, ese neno, non esa nena, o que ten ese ese pai, o esa nai, o esa boa. Afirma que esta forma de ensinar aos máis pequenos que a diabetes está a funcionar moi ben, chegando incluso a traspasar as fronteiras galegas. Este ano conseguimos que tuvera unha repercusión fora de Galicia. Esta versión, o sea, este libro, ten unha edición en castelán, que está patrocinada pola empresa Descon e que se reparte no resto de España. Excepto en Galicia, que se reparte en galego, no resto de autonomía se reparte en castelán. E entón nos encanta que un proxecto como, bueno, pues como este, ¿no? que nace aquí en Galicia, pues que se expanda por toda España e que está tendo a verdade que unha gran acollida. A Biblioteca Municipal de Ribeira contará con exemplares desta historia dos bolechas, mentres que a Concedera de Educación Ribeirense, Cruz Ribadulla, fará un reparto polos centros educativos municipais para crear conciencia sobre a importancia da prevención e dos factores de risco a todo alumnado. Os xoves, os alumnos do grupo Edoíes número 1 asistirán a unha charla sobre a diabetes.